Boas tardes a todos e todas. Isto de vivir nunha cidade destas que din agora dos 15 minutos ten as súas cousas boas e as cousas malas. Estamos aquí a 7:10 e non había ninguén na sala. Decía eu, vas a ver ti como hoxe nos fan pellas aquí os amigos do Ateneo. Pero non. Saen da casa 15 minutos antes e chegades aquí todos en tempo, non? Está moi ben. Bueno, despois das películas de todos estes días, vamos a ter unha intervención hoy que ten que ver, vimos películas sobre China, sobre Irán, en distintos lugares, non? E agora vamos ver alguna cousa que ten que ver, ou vamos falar de alguna cousa que ten que ver con Galicia, non? E aquí están para facelo con nós, en primeiro lugar, Camino Pereiro, que é a directora do CPI Virxe da Cela de Monfero. Un pouco máis alá está o Manolo Losada, que dirixe o CFR de Ferrol, o Centro de Formación de Profesores, xa sabedes, para a formación permanente do profesorado. E un poquinho máis alá, Ramón Veiga, que é o director do IES Félix Muriel de Rianxo. Así que vamos ter unha perspectiva múltiple, dende un colexio de educación infantil e primaria, un colexio de secundaria e un CPR que xa ten CFR que ten un sentido máis amplo para toda a formación de todos os profesores. Cada un deles ten a súa vida, non lles preguntei que quería que dixera deles e me dixeron que nada, ou seja, que iso é o que vou facer, pero teñen unha cousa en común, un gran entusiasmo pola educación e unha gran confianza nas posibilidades que a educación ten mesmo no noso contexto, non? E a educación é ese territorio social que precisa moito de narrativas positivas, porque o único que se acaba sabendo da educación é cando alguén fixa alguna cousa dun acoso, aquel outro estudante que non sei que, é dicir, as cousas que saen un pouco do normal, porque as boas noticias, xa din os periodistas, nin sequera son noticias, quero decir que, no fondo, acabamos non sabendo nada do ben que funcionan as escolas e os colexios en Galicia neste momento, non? Eu levo moitos anos pedindo, falei co Correo Galego, a ver se poderíamos facer unha colección de informes, non sei, semanais sobre a vida interna dos colexios e presentando como están funcionando algunhas escolas secundarias e algúns centros que son realmente modelo en cuestións que merecería a pena saber, non? E a segunda cousa que lles une a todos eles é que teñen moita experiencia internacional. Os seus centros están movéndose moitísimo no contexto internacional. Coñecen todos os países europeos, saíron con profesores a moitos, non digo todos, pero a moitos países europeos e teñen esa experiencia das persoas que saen fora e que ven outras realidades e poden, ao final, coa súa experiencia, ademais, na vida interna dos centros galegos, poden, de algún xeito, facer ese contraste, non? Un contraste que, case que sempre que falamos, nos pensamos a nós nunha posición negativa ou deficitaria con respecto a esas outras experiencias, non? Cando saímos fora, parecenos que todo fora vai ser moito mellor que aquí, non? Eu lembro, no tempo que estuve vinculado a unha comisión que montou o Ministerio de Educación español sobre a renovación das metodoloxías de ensino na universidade, nos fixemos unha enquisa, quixemos estudar, vamos a ver que pensan da nosa metodoloxía os alumnos de fora que veñan a España a facer o Erasmus, e tamén que pensan os nosos que van fora a facer o Erasmus fora. Non vos creeredes, pero a meirande parte deles teñan unha opinión moi positiva
das universidades españolas. Decían, sí, vimos laboratorios mellor dotados que os nosos, algunhas bibliotecas que eran fantásticas, vimos tal. Pero a relación que tiñamos cos profesores, tanto os que viña de fora para aquí, como os nosos que iban para lá, decían, non se dá en ningún sitio como en España. E ese tipo de contacto, e ese tipo de traballo colectivo, e ese tipo de traballo dentro do que o campo universitario, quero dicir que ás veces precisábamos tamén un pouco de, non sei, de chutes de optimismo, porque que senón nos parece que todo o noso ten un pouco está contaxiado desa melancolía ou dese pesimismo que levamos aí no ADN, non? Bueno, pois iso é o que quero que nos conten. Podedes ser positivos ou negativos, quero dicir, non é que teñades a obriga de decir só as cosas positivas, pero bueno, o que nos gustaría moito saber é eso, cal foi a vosa impresión nos países onde estiveches e cal é, diríamos, o aproveitable de todo eso dentro da vosa experiencia na vosa institución e nas escolas galegas. Vamos facer, primeiro comezarás ti, Camino, despois o instituto e finalmente te deixamos a ti, Manuel, para o final. Adiante, Camino. Acéndete iso aí. Que tal? Boa tarde a todos e todas. Moitísimas grazas. Para mí, vamos, é un prazer enorme estar hoxe aquí e, sobre todo, pois porque veño eso de un cole do rural que, bueno, que loita pola súa supervivencia, como todos os coles do rural, e porque, bueno, porque significa, pois, que o noso alumnado está tamén coñecendo outras realidades e que tamén está aprendendo de salir fora e de, bueno, e de ver que ao final e a cabo pois non somos tan diferentes. A nosa experiencia pois empezou cos Erasmus Profe, cas actividades de formación que empezou a organizar o CFR de Ferrol. Entón, nas primeiras estadías non quería ir ningún profe quería ir, entonces aí iba Camino e bueno, pois fun a Gales, fun a Grecia, non me acordo que máis, bueno, creo que só fun a Gales e a Grecia. Sí, recordo aí, Gales en Grecia. Sí, sí. Sí, Cardiff e Levadia. E despois, pois nada, logo se empezaron a sumar o resto de profesorado, bueno, Alemania, Francia, Portugal, bueno, creo que un montón deles percorrimos. Fai 2 semanas na Toscana estaba con profesoras túas. Sí, sí, dúas. Bueno, este ano levamos 4 mobilidades, 3 a Italia, co profesorado de educación infantil, co profesorado de secundaria unha mobilidade foi a Alemania, non? Alemania en traballo cooperativo. Iso que fixo é que abríramos o centro a novas expectativas. Algo que vimos que foi moi importante é que ao final e ao cabo non o facemos tan mal. Eso eu creo que foi a lección máis importante. É que con ilusión e con poucos recursos que se poden cambiar tamén as cousas. E sobre todo o que foi un punto de inflexión que supuso que cambiáramos os espazos. Unha cousa que parece que non é tan importante, pero que ao final que sí que é moi importante para unha vida dun cole. Nós estamos nun cole que xa ten 40 anos, entonces a arquitectura era como tipo caixón, tipo cubos, clases unha ao lado da outra, e vimos que era un edificio pechado e que a escola se limitaba a esas 4 paredes. Entonces, vimos que noutros países o que facían era aproveitar moito o medio natural. E foi como un choque, decir, bueno, ti que o tes que non o aproveitas e que non o usas, e que estás metido aí en 4 paredes. Entón, iso, pois, bueno, fixo que nos replantexáramos primeiro a etapa de educación infantil, porque creíamos que era moi importante respetar a propia cultura da infancia, que non nos podes poñer pois como se fosen adolescentes
simplemente xa sentados nun pupitre a facer fichas. Eso non ten moito sentido. Entón, nada, temos o vicio de tirar paredes, foi o que primeiro nos trouxo, tiramos tabiques, cambiamos os baños, cambiamos os ambientes para que o alumnado poidese traballar con novas metodoloxías. Xa o facían por proxectos, non tiñan libro de textos, pero ora, están traballando por ambientes de aprendizaxe, en cooperativo, en interniveis, que se xuntan todas as clases para traballar despois do lecer. Eso foi, eu creo que un dos logros máis importantes. Despois trouxo tamén a importancia da formación lingüística en linguas estranxeiras. Eso é algo que nos costaba moito transmitir ao alumnado. O estar nunha zona rural, como decir, para que quero eu falar idiomas? Aí foi, eso sobre todo o noso alumnado viu cando nos organizamos, colaboración con outros países, estábamos como socios, un Erasmus co alumnado entre Francia, Portugal, Romanía, Turquía, creo que non me queda ningún máis, pero eso foi espectacular. Eu recordo cando volvíamos de Finlandia que me colleron os 6 alumnos e alumnas que iban da ESO que me dixeron: profe, hai que poñer máis clases de inglés, hai que poñer extraescolares, que isto non pode ser, nós temos que ir polo mundo. E outra cousa que trouxo moi importante foi a revalorización da propia identidade. O chegar a fora. O decir, mira, nós como calquera, como os nenos e nenas dun centro de Santiago, de Coruña, de donde sexa, nós tamén temos oportunidades. E as oportunidades hai que construílas, e non por estar, fora dos servicios que máis ou menos teñen as vilas grandes, nós non podemos excluir, non podemos quedar excluídos. Eso fixo que se abriran portas a un montón de expectativas, a novas realidades, e iso sempre o procuramos facer asentándonos un pouco na educación para o desenvolvemento da cidadanía global. Esta perspectiva a levamos tamén xa desde fai máis dunha década. Contamos cun proxecto que se chama Monfero Solidario. É unha das iniciativas que temos e desde que xa fai máis de 10 anos colaboramos con unha escola da India. E esta colaboración é traballar sobre unha mesma temática nos 2 centros e despois intercambiamos os materiais que se van creando e as propostas. Traballar coa Escola da India foi unha cura de humildade para todo o mundo, para os profes e para o propio alumnado. Descubrimos o que é ser outra realidade. Outra realidade é non ter unha escola. Outra realidade é non ter materiais. Outra realidade é non ter roupa. Outra realidade é non estar ben alimentados. E sobre todo isto é así porque, igual que a nós, se marca nun contexto rural. Entonces as dificultades son moito maiores. Gracias, algo do que fixemos é que entre toda a comunidade axudamos a construir o primeiro edificio da escola, que está resentada pola Fundación Vicente Ferrol, e teñen unha placa aí significativa, e máis temos apadriñada unha nena. Pero o que sempre me quedo de todos estes anos colaborando con eles é cando chegan os materiais. Cando chegan os materiais non son como aquí digitais ni nada deso, son debuxos, son álbumes, e o que máis me chama a atención e lle chama a todo o mundo é que os debuxos son similares. Similares, debuxas o mesmo aquí que na India. Ao final, os nenos e nenas todos son iguais donde estén. O único que necesitan é ter oportunidades e poder disfrutar dunha escola de calidade e poder vivir en paz. Eso eu creo é o que temos que conseguir co tempo, que a educación sexa universal, sexa de calidade, sexa gratuita e sexa accesible para todos os nenos e nenas, que non dependa do lugar onde naciches.
Bueno, boa tarde. A miña experiencia non é tan ampla como a dela. Nos levamos 6 anos metidos en proxectos europeos e a 2 niveis. A primeira razón de meternos en proxectos europeos é porque nós temos un instituto que ten 520 alumnos, bueno, en Rianxo, rural tamén, pero bueno, estamos a un pé de Santiago, e bueno, o noso alumnado eu creo que, bueno, eu estou moi orgulloso deles, a verdad. Entonces, temos un ciclo de atención a persoas en situación de dependencia que non é moi demandado, que tiñamos problemas para completar matrícula todos os anos, entonces estuvemos buscando algún tipo de acicate, algún tipo de aliciente para que fixar ese alumnado para que a xente viñera a estudiar con nós. O sea, vos imaginade que vir a estudiar dependencia a Rianxo, tendo Santiago ou tendo vilas grandes, pois non parece moi atractivo, non? Entón, nos buscábamos algo. E tuvemos a posibilidad de solicitar un proxecto. Solicitamos un proxecto para que os rapaces poideran facer prácticas fora. Tuvemos a suerte de contactar con algunha asociación por aí moi interesante, unha asociación, por exemplo, en Inglaterra que se chama Ikaido, que traballa artes marciais con xente con problemas de, non sei como as miñas profesoras van a berrar, iba a decir discapacidade, creo que non, diversidade funcional, creo que é o que teño que decir, senón despois elas me van a decir, eu son un pouco anticuado. Bueno, pois conseguimos eso e conseguimos que durante 3 anos xa tiñamos a posibilidade de que o noso alumnado, todo o noso alumnado, que é un lujo, poidera facer prácticas durante 3 meses no estranxeiro cunhas becas de 6.000 euros, o sea, un lujazo. O primeiro ano foi a bomba, porque o sea, os rapaces estudian 2 anos o ciclo, non? E son cando chegan... Bueno, eu quero reivindicar tamén un pouco ese traballo das profesoras. Digo profesoras porque as nosas son profesoras, as profesoras e profesores do ciclo, porque reciben ese alumnado que ven descarriado da ESO, que ven descarriado de esos sitios, antes era PGS, PCPI, agora chamase FP Básica. Dígolo de verdad, o sea, son alumnos e alumnas que cando chegan ali os 2 primeiros meses é unha cousa terrible, porque só fai falta ver como che contestan, como che falan, como che din. E cando acaba o primeiro curso, eu non sei que fan con eles. O sea, a min a veces, eu son profesor de matemáticas, entón é unha cousa completamente distinta. Cando acaba o primeiro ano, son xente diferente. É certo, teñen outras materias, teñen destrezas sociais, teñen atención sanitaria, teñen atención higiénica, teñen así unhas asignaturas, unhas materias, uns módulos, que como lle chaman eles, interesantes, non? Entón, fan un traballo fantástico. O sea, recibimos un alumnado que está desmotivado, descarriado, e que despois de 2 anos, cando acaban o segundo ano a estas alturas, o sea, estamos falando de marzo a abril, pois se van a facer as prácticas ao estranxeiro. E as prácticas son 3 meses, pois en Inglaterra. Estos iban concretamente a Oxford, botaban 3 meses, levanse unha beca de 6.000 euros e, ademais, pois tiñamos a suerte de que nesa asociación, pois, ademais, iban con eles a outros sitios. Bueno, esas chicas, cando eran chicas, porque temos basicamente chicas, esas chicas, cando volveron, eran outra xente. O sea, esas chicas, cando volveron, querían seguir estudiando, de feito seguiron estudiando, algunha está facendo ahora, fixo un ciclo superior e agora estamos falando de ciclo medio. Fixo un ciclo superior e hoxe fixo unha carreira. O sea, é unha experiencia, desde o meu punto de vista, transformadora, pero totalmente transformadora. Eu creo que son, non sei, cando ves unha inversión dese tipo que dá esos resultados, pois é para estar orgulloso. Home, estou contando o primeiro ano, tuvemos os nosos fracasos, tampouco é todo maravilloso. O sea, tamén tuvemos un ano, eu creo que foi o ano pasado, que dicía, xa non facemos máis propaganda, porque a ver, que máis propaganda vamos facer do ciclo que estas prácticas no estranxeiro. Bueno, pois eu creo que tuvemos todo o parón da pandemia, que nos pillou con 4
con 4 alumnas en Malta. Tuvemos a desgracia tamén de que do Brexit, que fai que os ingleses xa non estén, e logo tuvemos algún alumno que non nos funcionou, pero si con un pouco de suerte é unha experiencia que cambia a xuventude, que cambia os rapaces. Seguimos aí, porque ahora xa estamos acreditados, xa todos os proxectos que pidamos durante os próximos 4 anos, polo visto non los van a conceder, e é unha das maneiras que temos de fixar, creemos de que vamos a fixar o noso alumnado do ciclo, pese a toda a competencia que temos, porque nos acaban de abrir un centro integrado en Vila García que queda en frente de Rianxo. Pero, bueno, eu animaría a todo o mundo a que viñera ao noso instituto a estudiar eso, porque temos unha plantilla fantástica e temos becas Erasmus para todos os alumnos, que xa pensado, temos becas Erasmus para todo o alumnado do ciclo. O sea, calquera dos nosos alumnos pode facer prácticas no estranxeiro e non son capaz de vendelo. Eso en canto ao tema dos ciclos e da formación profesional, pero claro, cando se nos abreu eso, eu fun, tamén me tocou con esas visitas de que vas a ver centros onde van a facer os teus alumnos prácticas, pois vas conocendo, vas a visitar algún centro estranxeiro, chegas a algún pacto, algún acuerdo con alguén pois para poder empezar outro tipo de acuerdo, non? Entón, hai cosas que pasan nos centros que, bueno, a mellor a vos se vos escapan, pero nun centro como o meu, pois somos 520 rapaces, 53 profesores, e teño un montón de profesorado agotado, porque están, o sea, agotado porque traballan sempre os mismos, non? Entón, necesitamos incentivar ao noso profesorado. Necesitamos darlle algún tipo de caramelo, necesitamos que visiten algún sitio, que vexan outras realidades. Entón, estamos intentando usar, temos un proxecto, claro, ahora temos un proxecto Erasmus que unha das liñas que ten é de formación do profesorado. Unha liña de job shadowing na que eles van a visitar pois centros fora parecidos aos nosos. Por exemplo, nós temos unha liña moi potente de convivencia. Estuvemos traballando a tutoría entre iguais, temos un plan de mediación e queremos que a nosa xente vexa outras experiencias en outros sitios. Estamos a ver se sacamos ahora con un centro de Eslovaquia, un centro de Croacia e un centro de Grecia, un traballo sobre ciberbullying nos 4 países, non? Entón, bueno, é unha maneira de eses proxectos que estás traballando no centro, unha, de darlles outra dimensión e outra de, a ver, a xente faille falta salir un pouco da zona de confort, moverse, ter algún tipo de aliciente, non? Entón, é interesante. Mandamos, por exemplo, temos outra liña, non? Nos, por exemplo, o tratamento integrado das linguas é algo que temos un grupo de traballo fuerte que levan traballando pois a 6, 7 anos, mandamos xente a ver centros onde hai linguas minorizadas. E despois temos, que iso para min, o sea, a min, e aí xa estou falando personalmente, a min cambioume, eu creo que a maneira de ver todo este tinglao, eu creo que, non digo diametralmente, pero sí de ver as cousas de outro xeito, non? Desde hai 3 anos temos un proxecto con un centro de Croacia, de Rijeka, e con un centro de Irlanda. Estamos traballando, estamos estudiando entre os 3 centros especies en peligro. Entonces, bueno, facemos un traballo sobre eso, temos que facer un documental todos os anos, facemos unha revista en colaboración coa Sociedade Galega de Historia Natural, bueno, facemos unhas series de colaboración entre os 3 centros. Bueno, levamos 3 anos, o primeiro ano perdímolo pola pandemia. É un proxecto que ten 300.000 euros de presupuesto, é dicir, nós todos os anos viaxamos con 15 rapaces a Galway e con 15 rapaces a Croacia e logo vamos os profesores a un par de visitas, o sea que non é un proxecto o sea, é un proxecto moi potente. E, bueno, claro, de que te das conta?
Pois eu o primeiro é que o noso sistema educativo é eu creo que temos que estar orgullosos. Porque, a ver, estes tres centros que estamos traballando, nos levamos ben, temos moi boa sintonía entre os tres, pero non nos parecemos en casi nada. O sea, o centro irlandés é un centro que traballa sobre todo con inmigrantes, con xente que chega a Irlanda de acollida e acollen a, pois non sei, a portugueses, a ucranianos, bueno, Irlanda é un fervedeiro de xente, o sea, eu creo que menos irlandeses teñen de todas as nacionalidades. O que che fai preguntar é que un centro tan potente onde están os outros, non? E o centro croata, pois, se falas que as profesoras, dinche que nosotros somos un gimnasio, non somos un gimnasio, non somos uns chacaritas e eles son un gimnasio. A ver, o que vou con un gimnasio é que eles, a ver, eu, tal como vexo, me recordan o que eran aquí os centros hai cando eu empecé, no ano 90, é dicir, primeiro debut, segundo debut, terceiro debut, e aquí o que non vale pa fora e aquí hasta o final. Nós non somos así. O sea, o noso, con todas as maldades que poidan decir que ten o noso sistema, para todos é gratuito e hasta os 16 anos polo menos. Para min iso é fundamental, vamos, é o que nos diferencia. Eu estou moi orgulloso de que iso ocurra. E despois, en canto aos medios, pois eu non creo que o Instituto de Rianxo teña peores medios, nin peores profesores, nin nada peor do que teñen eles. Incluso se falamos de políticas, porque, bueno, antes estábamos falando, non sei, eu non o teño claro que é ou como debería ser un director, ou que cousas debería ter un director no noso sistema educativo, non o teño claro. Pero, desde logo, tampouco quero que sea como un director croata, que, por exemplo, contrata aos profesores que fai e desfai o seu gusto. Non. Con todo o noso sistema democrático. Me gustaría ter, ao mellor, algún tipo máis de poder de decisión, algunha cousa máis, pero, desde logo, non me gustaría ser como son os dos outros sitios. Eu estou moi orgulloso, é outra das cousas que se aprenden indo por aí. Estou moi orgulloso de ser galego, de traballar en Galicia e de vivir neste sistema educativo. Despois, que é o que queremos de Europa? Eu creo que Europa, o sea, un centro que non se engancha este tren, morre. O sea, eu, que é o que aspiro? Pois aspiro a que os meus profesores, pois, todos os anos poidan conocer, pois, outras realidades educativas. Aspiro a poder mandar a chegar a tecer acordos con outros centros para que os nosos alumnos poidan ter estadías, pois, de un mes, de dous... Non vamos a empezar por semanas, pero aspiramos a que polo menos 3 meses poder mandar a 10 ou 15 rapaces todos os anos a facer algunha estadía en algún centro co que chegar a acordos nos que lle poidamos validar o que eles estudien. Eso é o que eu aspiro, e creo que eso vai a transformar os centros, que eso vai a transformar as vilas, e que eso nos vai a transformar a todos. Eu, además, o creo, pero, vamos, estou convencido de que é o futuro. Hola, boa tarde. Bueno, cando me jubile definitivamente, estou na primeira prórroga, quedan moi poucas, me matricularei no gimnasio de Ramón. Quero lembrar a todo o mundo que o gimnasio quer decir un centro de alto nivel, non? De moi alto nivel en Centro Europa, frente a que consideran de baixo nivel ali que é FP. O sea que aquí se fixo ben, cando en Centro Europa consideran que un centro de FP galego é un gimnasio que decir que é moi bo. O marxe de que me vou matricular aí para ir de viaxe coas súas becas, non estou de acordo en absoluto a súa visión da función directiva. Quero decir que a función directiva en España creo que é a peor do mundo. E, ademais, é única. Bueno, vou contar 2 ou 3 cousas, non se escoita. Bueno, son malo de... Eu non falo moi ben. Bueno, vou a contar así, ben. Bueno, resumo que me gusta moito o centro de Ramón,
pero que non estou de acordo con el con respecto ás funcións da dirección. É bo grano. Outro día nos chama sobre a función directiva e discutimos máis. Bueno, eu por se acaso, porque ser director dun CFR é unha cousa moi rara. Primeiro porque moitísima xente non sabe o que é un CFR. Aquí en España temos CFRs ou cousas similares en todas as comunidades. Eso non é normal en Europa. Quero dicir, eu coñezo CFRs ou similares en Polonia, en Turquía, pouco máis. Si hai outras institucións que asumen esas funcións. Un CFR, antigamente CEFORE, antigamente CEFOCOP, son centros que aquí existen desde fai 30 anos, nos dedicamos a organizar un pouco a formación permanente do profesorado de primaria, secundaria, FP, ensinanzas especiais e demais. Dentro dese esquema que é o que me dedico eu a axudar aos meus compañeiros de profesión a formarse, no CFR de Ferrol fixemos unha aposta por os proxectos Erasmus, porque entendíamos que había dous modelos, un son os K202, un parecido ao que falou Ramón fai un momento, que son proxectos a 3, 4 anos, en donde varios socios se xuntan cun proxecto en común, e tamén outro tipo de proxectos que levamos non son os K101, que máis non hai proxectos, sino que un grupo de profesores nosos pois vai a tal país a aprender como fan ali tal cousa, non? De acordo? A recibir un curso, unha formación. Por eso encaixa moi ben co traballo dun CFR. Entón, nós no CFR de Ferrol botámonos aí de cabeza. Nos deron a primeira acreditación en España por 6 anos. Acreditación quere decir o que dixo eu. Eu, os 2 anos pasados, os 4 que ven, fago o que me dá a gana co diñeiro que me dan na Axencia Europea en España, que é o SEPIE. Vos estades acreditados para facer o que queirades, e tedes o diñeiro, de acordo? Bueno, está ben porque de todas as institucións españolas, a que máis fondos ten en acreditación é a Generalitat de Cataluña, é unha institución pequecha, non? E a segunda é o CFR de Ferrol, que ten 6 asesores, non está mal. Despois ven a rexión de Murcia. Bueno, con ese esquema, dende fai 10, 12 anos, pois estamos viaxando con profesores do noso ámbito, do ámbito do CFR de Ferrol, que é a esquina, o triángulo de arriba da provincia da Coruña, pois por toda Europa. Por exemplo, no ano 22, que é un dato que teño, por iso digo, pois foron máis de 400 profesores desa esquina os que non foron a algún país europeo a ter unha estancia mínima dunha semana. As estancias de CFR son dunha semana. Traballamos no Reino Unido ata que decidiu marcharse, fundamentalmente en Gales, pero traballamos en Francia, en Italia, en Alemania, en Finlandia, en Suecia, en Polonia, en Rumanía, en Hungría, en Portugal, en Turquía, en Grecia, e, bueno, alguno máis por aí que dentro de 2 meses estaremos en Estonia e en Lituania. Hai un montón de países donde va nuestro profesorado. E a veces van a aprender algo sobre inclusión, verdad? E cando volven, o que fan é cambiar os espacios. Por exemplo, eso é moi clásico. Vamos a Finlandia a ver como se traballa ali cos rapaces que teñen algún tipo de necesidade, pero cando volves, dis, o de necesidade facémolo moi ben nós, e a mellor os espacios ali pois teñen o seu encanto, non? E facemos outra cousa. En calquera caso, quero dicir, así, outras realidades. Todos os países que acabo de dicir, o único que teñen en común é que son de fora. E cada un, de acordo, cada un ten a súa historia. Entón, eu podería decir que hai unha serie de elementos que para min son importables e outros que non. E a miña experiencia é que realmente temos moito éxito nós. Sorprende o éxito que ten pois entre xente de Polonia ou de Finlandia ir a ver centros en Ferrol. Que ademais ten o hándicap de que Ferrol non é Santiago de Compostela, nin é Florencia. De acordo? Temos as nosas cousiñas boas, pero en fin, non é precisamente unha cidade turística, hai todo un entorno, todas as historias que contan cando non hai nada, non? Pois di que ten un entorno moi bonito. Pero pues, non temos un núcleo medieval, non en fin, temos os centros nosos, e teñen moito éxito. Quero decir tamén que normalmente todos nós e todos eles vemos o que queremos ver. Isto é, cando ti vas a Finlandia, vas coa idea de estética,
e de orden, organización. Entón a xente chega e empeza a dicir, mira que ben que teñen un botón que lle das así se encende a luz. Bueno, tamén na casa, quero dicir, eso non é eso deles. Pero ao revés tamén, eles veñen aquí e o que esperan ver é hospitalidade, alegría, etc. Nos, aparte de mandar xente por aí fora, ven xente a Ceferro de Ferrol a que os formemos. A ver, por exemplo, ven xente de Finlandia ou de Gales a que lles deamos formación en robótica. Quero decir isto en concreto porque normalmente sempre pensamos que a tecnoloxía anda por aí adiante e que nos non, pois non. Damos e damos moi ben, que lles interesa. Bueno, pois, cando eles veñen aquí, veñen sempre con esa idea de España que resulta atractiva, non veñen a Galicia, veñen a España, despois descubren que aquí non hai toros, ni nada disso, pero de entrada veñen a España. Sempre me piden que deamos cursos para estranxeiros de well-being, de benestar, porque din que os nosos profesores están moi contentos, que os nosos equipos directivos están moi relaxados, que as familias, a participación das familias, eu lles teño que dicir que non, que os profesores están tan cabrados como os seus, que os equipos directivos de relaxados nada, e que as familias non fan caso. E máis, somos dos sitios onde máis problemas temos coas familias, por razóns obvias. Quero dicir, é normal que en Finlandia as familias queran ao profesorado donde nunca fracasa seu fillo, e non queran tanto o profesorado que en terceiro da ESO os carga continuamente, porque en eso sí que somos campeones os españoles, en cargarnos rapaces no sistema educativo. Entón parece que temos máis difícil caerlle ben a familia do suspendido. Bueno, pois, entón veñen con esa idea de felicidade, de alegría, e ven a felicidade. Bueno, somos hospitalarios, por influencia árabe seguramente, pero somos gente hospitalaria, sempre nos preocupamos porque os que veñen estean cómodos, etc. Eso que perciben. Que cousas hai, que diría eu que nos falta a nos, así, no noso sistema agora, que é un sistema de éxito. Vamos a ver, se collemos toda Europa, trazamos así unha diagonal, que o extremo de arriba pase por aí por Polonia, países bálticos e demais, temos unha parte rica, que está á esquerda e arriba, e unha parte pobre que está á dereita e abaixo. Nós estamos na parte rica. De acordo, nós estamos na parte rica. Se hai dúbidas sobre isto, fixadevos. Un profesorado de secundaria español, galego, só cobra menos que os suizos, os de Luxemburgo e Bélgica. De acordo? En valor absoluto, valor absoluto. Se cobra máis aquí que en Finlandia. En valor absoluto, sin facer correccións, Como dato, en Finlandia unha caña anda en 9 euros. Non sei se iso pode servir de referencia para algo, non? Pero, quero dicir, estamos na parte rica. Fai anos íbamos aos países nórdicos que íbamos ver aquí tecnoloxía espectacular, non? Efectivamente, os países nórdicos son ricos e teñen algúns centros que son preciosos e demais, pero, bueno, está aí ao alcance da man, quero dicir, son tecnoloxías que nos chegan enseguida a nós, de acordo? O sea, non estamos tan lonxe desa situación. Si estamos moi lonxe da situación de Grecia, por exemplo. Grecia é dunha pobreza absoluta. O profesorado de Grecia se ve que o pasa mal. Os salarios son uns 15.000 euros anuais, un profesor en Grecia. Pero non é necesario, basta ver como están vestidos, por exemplo. Quero dicir, se un va a un país e se atopa que hai moitos profesores como a min que levan unha tirita na patilla das gafas, pois a conclusión é estos o pasan mal. A patilla rompeuseme ao sair do CFR pola tarde e arranxei como pude, pero o profesorado galego podemos comprar gafas sin problema ningún, de acordo? Pero, bueno, é mellor esa imaxe ás veces que os números, non? Porque os números son relativos á carestía da vida, pero outro é real. Cando os zapatos daquela persoa está claro que leva 6 anos con os zapatos, non? Cando os coches, pois, bueno, nos queren un montón os españoles en Grecia, sabedes? Porque nos consideran deles. Formamos parte daquela... Creo que a capital de Europa que máis escándalo montou cando se ganou o Mundial, cando ganou España o Mundial de fútbol, foi Atenas. Foi como se o gañaran eles, non? E a máis elles nota, cando dis que eres de España, aparece unha sonrisa inmediatamente. Os rapaces, eu iba a centros con xente británicos e demais, que supone que son máis importantes que a nós, non? Nada, ni caso, ven con
todos veían entón A Casa de Papel, a serie aquela de Netflix que foi, e os rapaces gregos sabían de memoria frases en castelán desa serie. Bueno, ao que vou, non que estou falando de outra cousa. Eso non quere dicir que a calidade do ensino ali ou en Rumanía sea malo, non. Porque o ensino está moi relacionado co cariño, moito máis que cos medios económicos, non? Entón, eu, por exemplo, en Rumanía, un país tamén moi pobre, vin escolas magníficas, vale? Escolas moi arregladas, moi axustadas, e que entendo que están dándolle un bo servicio aos rapaces. Pero, bueno, nós temos que ir detrás de os que teñen moito máis dinheiro que nós, non? Os de arriba. Bueno, pois os de arriba estamos perfectamente. Mira, os profesores nosos, cando chegan ao Reino Unido, a Finlandia, porque preguntan a ratio, non? E ademais o preguntan coa idea de que van a dicir que teñen unha ratio de 12 alumnos, e que tal, e non. Resulta que teñen unhas ratios maiores que as nosas, non? Agora, outro día que estaba en Pistoia cos compañeiras túas, pois tamén o mismo, non? A ratio, en Pistoia, en Italia, en Pistoia ou Reggio Emilia, son moi coñecidas, sobre todo Reggio Emilia, por a escola infantil, por o período 0-6 anos, non? Entón, últimamente, en CFR de Ferrol estamos levando moita xente a velos porque, isto é unha idea miña, hai unha visión de que a educación en ese período é basicamente asistencial, e non é educación 100%, non? Eso non é certo, non pode ser asistencial. E máis, o que máis preocupa un profesor de secundaria é a convivencia, e a convivencia se arranxa aí, ao principio de todo. Bueno, entón, me gusta que vaya moita xente de maestras e algún maestro que outro, porque maioritariamente eu ando por aí adiante con 13 maestras, 16 maestras, é unha tolería. Ademais, son todas moi jóvenes, maestras de infantil son moi jóvenes e gritan moitísimo nas cenas, son unha cousa de adolescente. Eu paso mal, porque non aguanto ben esos berridos. Pero que me interesa? Me interesa que despois conten esa experiencia a profesorado de outros niveis educativos para que vexa que teñen un argot propio, de acordo, unha teoría educativa propia. En eso, Reggio Emilia é fantástico, porque o documenta todo, o documento verbaliza. Entón, cando as profesoras contan ao resto do colectivo o que se está facendo ali utilizando un lenguaxe profesional, a xente se dá conta que está hablando con compañeiros de educación, non con un sector meramente, o sector asistencial é fundamental tamén, non? Pero vamos, está tamén aí o elemento educativo. Nos proxectos Erasmus que levamos desde o CFR, que son proxectos escolares quere dicir que non está FP. FP non está porque FP ten medios de sobra para montar a vida pola súa conta, non? Entón, nos traballamos cos de primaria, secundaria, que o teñen máis crudo. Bueno, pois en ese tipo de proxectos se mezclan, se mesturan, xente de infantil, xente... É fantástico, porque é o único momento que eu coñezo onde van xuntos e se dan conta que teñen o mesmo traballo. Teñen as mesmas preocupacións. E se pode crear un diálogo sereno e sensato sobre o que é a educación. A magnífica educación en Galicia, quero dicir de paso, non? Porque nunca se di, pero hai que lembralo, non? Hai unha proba aí que se chama PISA, que xa sei que non significa nada. Non significa nada, pero cando sae mal, bueno, pois resulta que Galicia ten mellor resultados que a media española, non? E ten mellores resultados que a media da OCDE. E que sacamos mellores resultados que Navarra ou que Cataluña ou que País Vasco. Que entre nós, así, son 3 países moito máis ricos. Son 3 países, de acordo? O sea, Gales non é máis independiente que Navarra. Navarra é un dos sitios máis ricos do mundo. Vale. Bueno, pois teñen que facerse ver os seus resultados, como poden estar por debaixo dos resultados galegos. E no País Vasco é escandaloso, porque o País Vasco gasta 9.000 e pico euros por alumno, non 7.000 e pico, que por si acaso en Madrid 4.000 e pico. Vale? Pero, bueno, gastando máis diñeiro que Madrid, sendo máis pobres que Madrid, e gastando menos diñeiro que o País Vasco, nosos alumnos, pola súa conta seguro, e polos nosos profesores, están tendo resultados fantásticos. Entón, nós estamos nesa
nese límite de zona rica e temos que aspirar a imitar o máis posible, a seguir, a coller o máis aproveitable dele. Entón, vou dicirte só 4 cousas así para non, porque se me poño a falar chego mañá, non? Entón digo 4 cousas. É moi importante a música. O sea, é desastroso de España coa música. É desastroso. O sea, é unha cousa que temos que facer un esforzo grande. E hai que abrir as portas ás familias. Os centros non poden estar pechados ás familias. Eu lembro a primeira vez que fun a Gales e me atopei que un centro en que entrei, que era educación especial, había unha sala para as familias, dentro do centro. E había incluso outra máis para as familias con bebés, en donde había pañais, cousas por el estilo. Hai que transformar os centros en algo máis habitable. É normal nos países nórdicos que os rapaces saian e entren na clase cando necesitan sair sin ter que contarle a todo o mundo que queren ir ao váter. Porque calquera de nós, cando estamos no traballo, pois facemos eso, saes do traballo e te vas a tal, ou te tomas un café. Ese rexeitamento total á alimentación dos alumnos en horario lectivo, había que, temos que facernos ver. A posibilidade de crear aulas por intereses e non por edades. Isto é moi típico en Finlandia, por exemplo. Tes un aula relacionado co mundo textil, a costura, a calceta, todo eso, e aí hai rapaces de 12 anos e rapaces de 19 que están en cursos a niveis académicos distintos, pero que teñen ese interés. Eu penso que iso é algo que nós temos que revisar o que chamamos nos unidade didáctica, que é a forma que se chaman agora as leccións, que son as unidades didácticas máis grandes do mundo. Temos as clases moi mal planificadas, moi mal planificadas. A clase ten que ser pechada, ten que acabar. E teño aquí 34 cosas máis que decir, que non as vou decir porque Miguel me está mirando con mala cara, e ten toda a razón, pero quero decir unha, a máis importante. Dame dous minutos escasos. Hai unha serie de preguntas que tiven con xente de fora que me gusta contar aquí, e que non vou profundizar nelas. Unha pregunta que me fixeron do Reino Unido fai 13 anos é: que pasa aquí cando un profesor ou un director non o fai ben? Eu non digo nada, Eu non digo nada, que saia na prensa, pero efectivamente o que acabades de decir, eso genera sorpresa en toda Europa. Vale. Eu vengativo, pero teño outra pregunta que lles deixa moi sorprendido, que se eu fago a todos os países onde vou. Que fai aquí un director en Finlandia, en Alemania, cando deixa de ser director ou directora? E todos dicen o mismo, se jubila. Os directores non deixan de ser directores. É rarísimo. Os jefes de soldadura en Bazán o son ata que se marchan. Non é normal que haxa estes cambios que hai aquí. Excepcionalmente pode habelos, non? O normal é que rematan a súa función como directores ou directoras ou ben que van a postos de tipo administrativo, similar a inspección educativa, cousas dese tipo. Esta historia de aquí, que ao cabo de 2 anos volven á aula, non cabe na cabeza de ninguén. Non cabe na cabeza. Por iso, se algo temos que mellorar é a función directiva. E o día que se mellora a función directiva é que, polo tanto, un centro que ten un proxecto, cando chega ali un profesor ou unha profesora, veña de donde veña, cumple co proxecto e non chega ali e di, eso non o fago porque son funcionario. Cando consigamos eso, vamos a estar ali arriba de todo, que é onde nos corresponde, de primeiros. A función directiva é moi importante un cambio aquí e ninguén ten valor para cambiarla. De acordo? Na función directiva non hai democracia que valga. Democracia que valga. De acordo? Decía Fernández Enguita, remato, que o claustro participe na elección do seu director é como que os funcionarios do Concello decidan quen é o alcalde. De acordo? Ante eso busquemos outras solucións. Bueno, corto que me pegan. Bueno, está bien. Así hay debate también en la sala. Bueno, sí, no, porque ahora, bueno, yo tenía una pregunta, pero prefiero que hagáis vosotros las preguntas antes de... Bueno, primero, gracias por a vosa exposición, pero quería dos aspectos concretos, que aquí tanto a directora do CPI como o
o meu centro, o Isdeniense. Entón, o caso do CPI que conviven alumnos de primaria, infantil, primaria e secundaria, non sei se o modelo, porque é un modelo único en toda España, único existe en Galicia, centro público falo, Os centros concertados sabemos que hai infantil, primaria e hasta bacharelato. E o caso voso que tedes IES, tedes secundaria e tedes FP. Se o modelo é equiparable en outros países, será a mesma circunstancia, que convivan esas ensinanzas xuntas en un mesmo centro. Bueno, eu non sei, aquí creo que Manuel saberá o mellor, pero eu fora nunca atopei ningún. Non. Eu non coñezo o caso da formación profesional en outros países, pero estou total, vamos, se teño que apostar dinheiro, digo que non, porque non encaixa co modelo de fora, non? No outro caso é que é difícil incluso encontrar secundaria e bacharelato xunto. De acordo? O sea, secundaria e máis bacharelato xuntos, esta é difícil de atopar, non? Se va máis a separación, o que non quere dicir que non poda existir en algún sitio, non? A ver, isto para Manuel Osada. Aquí parece que falamos de Europa e España. Todo Europa e España. Ao final, cada país é diferente. Falabas da dirección. Bueno, eu estou de acordo que as direcciones deben de ser democráticas, elegidas democráticamente. Claro, se falamos de Francia, que o corpo de directores é un corpo de funcionario preparado para tal cousa, facendo oposicións para tal, entendo que despois de deixar a dirección, pois se dediquen a cuestións dese tipo, que non volvan á aula. Bueno, é un modelo, a mí gústame o modelo español, que conste. E gústame que, ademais, o director pois responda tamén ás necesidades do centro e do profesorado e do alumnado do centro concreto no que traballa. Iso por un lado. Por outro lado, cando falabas de problemas, isto para añadir, problemas do ensino público, efectivamente os centros non están abertos ás familias e eu penso que se deberían de abrir e se evitarían moitísimos problemas, porque parece que a veces recibimos as familias dunha maneira moi a defensiva. Parece moi importante, pero eu creo que tamén hai un problema dentro dos centros, sobre todo cando se evalúa aos rapaces, que diagnosticamos moi ben, pero non se cura ben. E aí era onde había que traballar realmente. O diagnóstico é fantástico, pero a cura é moi problemática. Contesto a isto? Sí. Ben, eu conto rápido. Vamos a ver, é claro que desde Francia máis Italia tamén pasa o mesmo. En Italia a oposición casi dura 6 anos, porque entre un ano entero para a dirección, non? Pero non é así, por exemplo, no Reino Unido ou en Finlandia, que non hai oposicións, nin hai corpo distinto, nin hai nada disto. O que sí que hai é unha variación salarial moi interesante, non? Ti sabes que, por exemplo, en Reino Unido o salario dos profesores ven sendo igual con noso, pero en libras. Isto quere dicir que é un poquinho máis alto. Antes non o citei porque agora xa non está en Europa, non? A estes niveis, non? Pero si Reino Unido o profesorado gana un pouco máis, moi pouco máis, posiblemente que o coste da vida se axusta perfectamente. Isto é, se aquí anda a cousa en torno a uns 3.000 euros, pois ali serían 3.000 libras. Hai que multiplicar por 1,13. Pero as direccións, as directoras e os directores cobran o doble. O doble. O doble. Sobre 113.000 euros ao ano pode ser un salario dun director en o Reino Unido. Sobre 100. En Francia tamén, sobre 100.000 de secundaria. En Francia de secundaria, porque hai unha diferencia tremenda entre primaria e secundaria en Francia. Non así no Reino Unido. En Bélgica e Luxemburgo tamén, aí onde máis salarios hai son elevadísimos. Quero dicir, os métodos de elección de directores son variopintos, non? Desde a elección por un comité formado por notables de tal, non? O que non hai en ningún sitio máis que en España é un director que rinda contas ao seu claustro. Contas ao seu claustro. Rinde contas á sociedade. A sociedade. A localidade. Ti eres directora dos teus profesores, dos alumnos do teu centro, das familias e dos alumnos que van vir e das familias que van vir, de acordo? Eres director dunha entidade que ten unha impronta social máis importante que a dos traballadores que ten un momento determinado, que son moi importantes, evidentemente,
que son moi importantes, pero aquí se vendeu, decía Fernández Enquita que era en España e en Portugal, porque cando hubo o cambio democrático, non? O paso, o funcionariado tanto español como portugués era moi poderoso, é certo, é unha situación que non se veu en outros sitios. Entón, independentemente de cales sean os modelos que se utilicen, o que é importante que a dirección teña capacidade para dirixir. De contratación, en moi poucos sitios onde hai en Finlandia, teñen capacidade de contratación. En Portugal agora teñen algunha posibilidade de que algún profesor non se vaya porque participa nun proxecto determinado, moi escasiña, non? E de despido en ningún lado, non? Despido, eso en Escocia sí, porque teñen unha especie de colexio profesional e sindicato, unha mestura das dúas cousas, que se non funciona te quita o título para dar clase, disto son moi expeditivos, non? Sabes que no Reino Unido todo é moi variable, non? Porque, por exemplo, en Inglaterra non é preciso ningún título para dar clase. Mira, Escocia, sí. Me vas a permitir discrepar. Non, xa sei, pero espera, xa sei. A ver, é que é algo un pouco, eu creo que é moi complexo, non é todo blanco nin todo negro, non? Eu creo que de ser director hai unha cousa maravillosa, de ser director ou directora, que é facer un equipo con xente e desenvolver un proxecto de un centro que ti o pensaches, que ti o planificaches, que ti consultaches con toda a comunidade escolar e que ti o compartiches. Se o punto de partida é eso, e debe ser ese, non debe ser unha oposición desde o meu punto de vista, porque eu creo que nadie vai a conocer un centro mellor que a min cando eu fixen o meu proxecto co meu equipo, que a miña xente, pois ese proxecto é profundamente transformador. Home, eu non sei, eu levo 10 anos de director e ao mellor estou moi engañado, pero nós cambiamos moito o noso centro, moito, moito, moito. E nós transformamos unha vila, eu creo que a transformamos, digo en serio. Levo 10 anos, me quedan 2, non sei o que vou a facer, se vou a renovar ou non vou a renovar, non o sei. Desde logo, se quixera renovar, pois teríame que enfrentar pois a ese novo proxecto, a ese miña nova asignatura diante do meu claustro, diante dos meus pais e familias e diante da administración. E é lógico, porque, a ver, a veces un se apoltrona. Eu teño medo a apoltronarme. Teño. E teño medo a crear mafias, que tamén se fan, Teño ese medo. Creo que non pasa aínda no meu centro, pero teño medo. Si me gustaría, certo, eso si é certo, me gustaría que me pagaran máis, sí, como todos. Me gustaría que me reconoceran máis, como todos. Me gustaría ter algunha bala na cámara, que non teño ningunha. Pero, bueno, a ver, eu teño un profesor ou profesora que non traballa, un badanas, o teño, e non teño unha arma, o sei, o vexo, tal, non teño unha arma para destruílo. Pero tamén é certo que son eu, vale? Porque tamén podes actuar non lealmente como director, pode ser un déspota, porque tamén, eu conozco algún exemplo, eu tuve algún director e directora que era mellor non telos, díjovelo en serio. A ver, é unha cousa fantástica ter un proxecto, é unha cousa fantástica desenvolvelo. Eu, por eso, sinto discrepar. Ramón, non discrepas en nada. Eu non dixen en ningún momento que houbera que facer oposicións en España, Lle contestei a ela sobre o feito de que Italia e Francia ten oposición. Xa, bueno, eu... De acordo. En todo o mundo, en toda Europa, se ten que facer un proxecto. De acordo. Ese proxecto se lle presenta á sociedade. Á sociedade. De acordo. O que pasa en España, que ao cabo de 4 anos un claustro pode... Un claustro non, unha representación do claustro, unha representación de profesorado, unha representación de alumnado. En España o alumnado menor de edad participa na elección de un cargo público, é un único caso que eu coñezo, de acordo? Iso pasa. En primaria non, en secundaria sí. Bueno, nos discutímoslo despois eso na CEA. Agora vamos a ver si... Venga. Sí, yo quería preguntaros, no me queda claro el hecho de que todos estos proyectos
son iniciativa o son consecuencia de una iniciativa del profesorado o son una consecuencia de una iniciativa de tipo político? Entendiéndome como tal, vamos a ver, dejadme explicar un poquito mejor. ¿Cuál es vuestra opinión? O sea, a mí me da la impresión de que si dentro del profesorado no hay unas personas que tienen esa iniciativa, que tienen, digamos, que están buscando vamos a ver. esos aspectos interesantes que habéis dicho, es decir, se quedaría, no digo que en nada, pero se quedaría en la enseñanza normal y corrientilla, porque, por ejemplo, los proyectos que estáis contando a mí me parecen extraordinarios. Entonces, mi pregunta es, ¿hasta qué punto estas propuestas son única y exclusivamente consecuencias o bien de iniciativa de profesores porque los hay, o hay digamos, una política de enseñanza que en un momento determinado potencie eso? Y es más, ¿qué sería lo mejor para vosotros? A ver, faloche no meu caso, Hombre, por suposto, hai unha política estatal. Todos os proxectos dependen de un servicio, o Servicio Español para a Internacionalización da Enseñanza, SEPIE, que son os que evalúan os proxectos que se lle presentan. Pero vamos á vida dun centro. O sea, no noso caso, forma parte dun plan estratégico. O sea, da visión do noso centro a 5 anos vista, a onde queremos chegar, vale? O sea, é imposible desenvolver un proxecto vía o interés dun profesor. Ten que ser unha política da escola, en este caso do noso centro. Entonces, claro, nós queremos ir a onde eu dixen que queremos ir. Eu quero acabar mandando o meu alumnado a facer prácticas ao estranxeiro, quero facer que o meu profesorado teña experiencia fora, e para iso, pois, desenvolvo un proxecto europeo. Non sei se me estou explicando. Sí, bueno, eu creo tamén que moitas destas iniciativas ahora teñen o respaldo público, político, do que é a nivel económico. Pero eu penso que hai moitos centros que están moi comprometidos ca mellora da calidade, ca innovación, co que aprender dos demais, porque ao final compartindo é como se aprende. Eu, aparte do que contei antes de Monfero Solidario, nós, antes de estar nos programas Erasmus, estivemos facendo unha lista aquí do profesorado que nos visitou. Tivemos un profe de universidade finlandés que veo pasar uns días con nós, creo que debe facer 14, bueno, un montón de anos xa. Despois tivemos profesorado de Portugal, de Brasil creo que tivemos 2, 3, todo isto feito pois a través de colaboracións pois con outras entidades. Uns pois viñeron a través da Xudenación, outros a través da Universidade de Santiago. Organizamos unha xornada de materiais didácticos de carácter internacional, tivemos a profesorado de Valencia, todo isto cando non tiñamos o respaldo económico, porque non podes facer mobilidades, non dá o presupuesto, teríamos lo que pagar nós, pero todo a base de iniciativas colaborando con outras entidades. Outra cosa que eu aprendín como directora é que a escola non pode quedar nunca ao marxe da sociedade, é que o mellor, sobre todo nós que estamos no rural, pois necesitamos buscar recursos de todos os lados. Traballando con outras entidades atopamos a forma de ter recursos non só materiais e económicos, sino os máis importantes, que son persoais. E a través desas entidades pois conseguimos colaborar e facer un montón de cousas con un montón de persoas de outros países. Despois viñeron, sí, pois xa, bueno, o CCR de Ferrol que nos meteu no carro, pero a nos costanos moito seguir ese carro. E vou contar algo, nós non temos 500 e pico alumnos, temos moitos menos. A nos mobilizar o alumnado é algo, é todo un reto, porque é prácticamente que che vaya a maioría do alumnado. E despois veñen pa acó, en que casas os metes?
porque teñen que vivir nos domicilios. E unha cousa, o mellor que eu pediría, é que tamén se abran un pouco estes requisitos e estes requisitos que se requiren para os Erasmus. Nós non lo podemos permitir, porque facer o que fixemos nos co alumnado é moi difícil facelo con pouco profesorado e pouco alumnado. Que supuxo para o centro facer todas estas cousas que vos conto? Pois mirad, que a xente crea na escola do seu povo e que leve a matricular o alumnado a esa escola. Nós, cando cheguei eu a dirección, tiñamos algunha clase que tiña 4, 6 alumnos. Eso, horrible. Hoxe pola mañá dixeronme que temos en sexto de educación infantil 16 matriculados e que primeiro de primaria se pon con 21 e que cuarto con 20. Eso que é? Eso é traballo, esforzo, dedicación e aproveitar todos os cantos os recursos nos pode brindar a sociedade, que moitas veces non veñen da administración. Isto para nós, estar hoxe aquí, é un recurso máis, é darlle visibilidade ao cole e eu cando mañá vai a pedir algo á consellería, digo, no, está esta cola, que está aquí? Estamos ali en Monfero, que nin Dios sabe onde están agás polos grelos. Non. Mira, eu quero aclarar, non sei se aclarar, pero menos comentar un detalle con respecto á pregunta que acaban de facer de como salen esas iniciativas para desenvolver esos traballos a nivel no estranxeiro. Inicialmente, me parece que vos comentachedes a vosa experiencia, que me parece en xeral moi boa, pero estos son proxectos europeos. Son proxectos europeos que salen periódicamente, polo menos unha vez ao ano, e que os profesores e os colexios poden presentar propostas para desenvolver unha idea. Esos proxectos se remiten ao Ministerio de cada país. Finlandia fai os seus proxectos con respecto ás súas escolas e logo sale un listado para oferta de que cada un quera do que, según o tema, porque veñen por temáticas. En función deso, pois tanto as persoas de fora poden vir a desenvolver ese proxecto como os de aquí poden desenvolver proxectos de fora. A mí me parece que é un pouco en ese sentido. E o centro do CFR pois me parece perfecto para a formación dos profesorados, pero as iniciativas que vos desenvolvedes nos vosos centros parten de vos, non? Me parece a mí. A ver, quixera aclarar un pouco este tema, que tamén a pregunta que nos facían antes. Vamos a ver, Ramón falaba antes do SEPIE. O SEPIE é a Agencia Europea en España, non? Efectivamente, en todos os países que forman parte da comunidade hai unha agencia similar. Os proxectos son de moitos tipos distintos. Aquí está un proxecto de formación profesional. Como? Temos un de formación profesional e outro de escolar. Ben, e outro escolar. Tamén hai de adultos, hai de grado superior, etc. Hai distintos tipos de proxectos. Os proxectos que os KA1, que é Action Key number 1, de acción llave número 1. Son proxectos en los que efectivamente, como acaba de comentar, pues alguien va a recibir un curso fuera, pero lo organiza el que lo pide. Quiero decir, si un colegio de aquí quiere irse a Finlandia, organiza él. No es que en Finlandia le ofrezcan nada, organiza él. ¿Cómo lo organiza? Buscando socios allí. Entonces, hay varias vías para buscar socios, ¿no? Hay distintas vías, ¿no? Eso sería un K1. Los K2 es cuando se asocian de varios países. Yo ahora mismo tengo una asociación. Ahora mismo hay gente en Portugal que está en una asociación nuestra entre Portugal, Hungría, nosotros y Turquía, y que en este caso lo coordino yo, lo coordina España. Entonces yo le he pedido a nuestra agencia que con esos socios puedo hacer un proyecto, por eso, 400 y pico mil euros, todo ese tipo. En otras ocasiones yo he trabajado muchísimo con la agencia británica. La gente de Cardiff montaba una asociación con nosotros, con polacos, con lo que sea, y teníamos un proyecto común y lo pedíamos. Ahora bien, ¿de dónde sale esos proyectos, la idea? La idea normalmente es de los centros.
Es una idea que sale de los centros. Que además debería haber una política educativa al margen del SEPIE para, pues posiblemente, porque si hay recursos de por ahí fuera, es bueno que los cojamos, ¿no? Si podemos coger dinero de la agencia alemana para que centros españoles hagan proyectos, pues es bueno coger dinero de allí, ¿no? Pues podría ser interesante, pero parte de los centros. Pero es que incluso, y eso es lo curioso, puede llegar a partir de los profesores, que eso es lo llamativo, ¿no? En el SEPIE, cuando hay charlas, avisan de que es muy importante que los directores lo sepan, y es cuando a mí se me encoge un poco el corazón, ¿no? Tienen que saberlo los directores. Una pregunta final. ¿Qué les cuesta a las familias? Vamos a ver, no sé, supongo que no todos los niños pueden ir o no van, ni todos los profesores van, ¿no? Esto supongo también que no genera un problema de inequidad dentro, que los que no van se cabrean porque... ¿Cómo lo organizáis esto? Quiero decir, ¿qué tipo de repercusión tiene esto en los colegios? A ver, normalmente o que hai é un plan Erasmus no centro. Entón, nós, por exemplo, non lles costa nada, cero. O sea, eu marchome o miércoles unha semana a Rilleca e non van a pagar nada, 15 rapaces. E o que buscamos precisamente que eso, cando faz un proxecto, é unha das cousas que che valoren, que promovas a equidade. É dicir, nós, unha das cousas que queremos é que os alumnos que vayan ás mobilidades estas que vayamos a ter para ir a outros centros, que sean precisamente eses alumnos que teñen dificultades para acabar cuarto da ESO, que eses teñan preferencia. Temos unha bolsa aí de alumnado que sabemos que é destinatario deso. O ano que ven, ahora estamos acreditados, e o ano que ven sabemos que... A ver, hai un proceso que é a acreditación. Cando te acreditan, eso quere decir que cando ti solicites un proxecto, que cho van a aprobar. Igual non che van a dar todas as mobilidades que piden, pero cho van a aprobar. Entón, nós temos un proxecto que é mobilidades para profesores, pois ou para job shadowing ou para facer algún curso no estranxeiro, e mobilidades para rapaces para facer intercambios, que é o que solemos pedir nós. Logo, por outro lado, está o das asociacións con outros centros, que suele partir de contactos entre profesores a través de... Ahora mesmo eTwinning está que hai moita xente que está traballando conxuntamente e a partir de aí salen ideas para proxectos. Que pasa? Que normalmente a Axencia Española ten moitas solicitudes e é mellor pedilo a través de outra axencia. Pero, que agora contesto a túa pregunta, para nós é unha medida de atención á diversidade máis. Nós vamos a intentar que teñan máis oportunidades a xente que máis necesidade ten para viaxar. E outra pregunta que se deriva desa. Xa levades tempo, porque os teus son anos xa facendo isto. Que se nota nos nenos e que se nota nos profesores que pasaron por esta experiencia? Vedes moita diferencia entre os que saíron e os que non saíron no traballo que fan e na súa forma de afrontar a escola? Vou a contestar a metade máis, porque o CCR traballa moi pouco con nenos, vale? Os nosos nenos son co profesorado. Entón, pero, sin embargo, en algúns proxectos si van nenos en número pequeno. Quero dicir, aquí non é un intercambio de se va un curso e ven outro curso, non? Senón números máis reducidos que pode dar lugar en algún caso a problemas de que estos queren ir, evidentemente sempre totalmente gratis, non? E, bueno, o que se pode facer, o que facemos nós é dicir, bueno, se non van a estar, van o ano que ven, non? Vamos a repartir. Eu, con respecto ao profesorado, o cambio é brutal. Quero dicir, é unha das accións formativas máis exitosas, pero con diferencia, das que facemos. Moito mellor que calquera curso, que calquera xornada. Primeiro, porque non te esperas o resultado. Vas vos decía antes, non? Vou aí a aprender como están facendo cooperativo en Turquía e volves descubrindo que teñen unha tecnoloxía moi boa para outra cousa e sobre todo porque interaccionas con profesorado de outros niveis distintos aos teus. E despois ocorre unha cousa, que xente de certa idade se nos apunta para aprender inglés. E non hai nada máis bonito que un profesor xa de certa idade que por fin decide, a ver,
Isto é cuestión de estudiar nada máis, non é necesaria outra historia, non? E nos damos cursos no CFR de inglés con diñeiro dos británicos e dos alemanes e se apuntan esos cursos, é fantástico. Verdadeiramente a min eso gustame moito, ver cheo o CFR pola tarde de xente que está aprendendo inglés agora porque foi un proxecto. Sí, bueno, eu creo que xa o dixen un pouco, sobre todo para nós o alumnado é ver que existen e que poden chegar a donde queiran, que teñen que formarse, que teñen cosas espectaculares onde viven. E outra cousa da que non falamos foi, por exemplo, dos convenios das universidades. Falamos só de Europa, pero eu considero, pois, xa vou falar como experiencia de nai, que é moi importante que tamén coñezan outras realidades diferentes á propia identidade europea. Eu teño unha filla que fixo un ano inteiro en México, un convenios en medicina, estivo en psiquiátricos, en hospitais, en centros médicos. Eso é outra perspectiva de vida á volta. Saber o que temos e valorar o que temos é moi importante. Non teñen oportunidade de facelo porque lle damos todo. Entón, é eso, abrirte ao mundo, ver que non eres o centro de atención, que non eres o eixo do universo, e que hai que convivir, e que hai xente maravillosa en todas partes e que temos que aprender de todos. E algo que lle vexo eu tamén moi bon o profesorado é que retoma a ilusión. Eu acórdome, mira, pusemos bueno, eu fun das primeiras que fun, entón se transformaron nos espacios e diseñai co conserje un aparello para colgar as botas dos nenos de infantil. Non o querían. E agora non sabedes canto usa. As botas de agua, de ir afora. Entonces, eso foi como un shot. Ou cando puxen os nenos e nenas da miña clase que empregaran zapatillas na clase. Moi ben, bueno, eu estou convencido de que tanto a nivel de escola infantil, primaria, secundaria, pero tamén da universidade, o mellor que se fixo para a universidade desde que formamos parte de Europa é, sen dúbida, o programa Erasmus. Quero dicir, os nosos estudantes que saen fora, que, aínda que mi muller lle chama o orgasmus, que se van de orgasmus os nosos estudiantes, eu creo que realmente os que temos experiencia na universidade, veñan absolutamente cambiados. É outra cousa diferente. Non sexa que é construir, neste caso, Europa dende nenos. Quero decir, dende que están na escola pequena, van coñecendo Europa, van sentíndose Europa e van facendo as cousas que se teñen que facer. Moi ben.